Podemos ahí. Ahí llegamos un problema de sobra. Así es aquí. No, sí, es. Un tío que salió. Buenos días a todos y a todas. Vamos a dar comienzo ao pleno. O primeiro punto do día sería a aprobación do valor da ata anterior en data 27/6/2023. Por favor. O segundo punto sería a constitución do grupo político. De una parte, el Mireia de la palabra de toda la relación de todos los grupos del grupo. Vale, aquí a constitución dos grupos estaría xunto polo noso concello conformado por Luís Celso, Mireia Otero, Julio López, Noemi Lois e Juan Carlos Rodríguez, designando como portavoces a Luís Celso e Mireia Otero e como membros suplentes aos demais 6 integrantes do grupo. Por parte do Partido Popular estaría conformado por Jesús Otero, Vanessa Trigás, Delfina Carreira e Luís Pol, designando como portavoces no seguinte orde a Jesús Otero, a súa suplente sería Vanessa, a Vanessa Trigás, a súa suplente sería Luís Pol e a Luís Pol, a súa suplente sería Delfina Carreira. Carrera. Vale, Carrera, vale. Vale, o Bloque Nacionalista Galego conformado por Alejandro Fiuza e Carlota María Salgado, designando como portavoz oficial a Alejandro Fiuza e como membro suplente a Carlota María Salgado. E por último o grupo mixto que sería Nova Alternativa integrado por Manuel Souto como portavoz oficial. Aquí, si anotando o coñecemento, non habería que votar. O seguinte punto sería o réxime de dedicación. Vale, neste caso, debido ao volume de traballo no Concello, propoñemos 3 dedicacións exclusivas, por retribucións brutas mensuais de 1.600 euros que serán as seguintes: a Consellería de Servicios Sociais, Deportes e Sanidade, a Consellería de Economía, Facenda, Xuventude, Educación, Participación Veciñal e Presidencia, e a Consellería de Cultura, Deportes, Desenvolvemento Sociocultural, Turismo, Comercio e Feiras. E os días a maiores en dedicación ou retribucións por acudir aos órganos colexiados.
que serán Consellería de Sector Primario e Muller e Consellería de Patrimonio e Urbanismo. Tedes a palabra. Sí. Bueno, respecto a este apartado, eu creo que miña posición máis ou menos xa se conoce, xa fixen pública nos medios. Eu creo que este punto adolece de dos problemas, problemas de forma e outros de fondo. De forma, porque eu considero que antes de abordar este punto, neste caso hubiera sido conveniente por la vosa parte que aclararades o que está descendo un debate, ou un debate recentemente nos medios porque cal era a situación económica do Concello, como era realmente a situación dos pagos pendentes. E creo que un punto antes que solventar o tema das adjudicacións exclusivas, o que debería de solventar é aclararnos realmente cal é a situación. O primeiro punto pasaría, para mí, por de forma clara e diáfana, darnos a entender ou demostrarnos que a situación financiera que queda ahora mismo que é suficiente para abordar os pagos pendentes. Non da maneira que o fixestes públicamente, que foi decirnos o diñeiro que contabades nas arcas e despois o diñeiro pendiente de cobro, porque o diñeiro pendiente de cobro lógicamente non significa liquidez, sino computando realmente cales son facturas pendentes de pago por parte do Concello, todas as facturas que teñen a fecha de hoxe, deixemos xa fora que son de gastos tipo enerxía eléctrica por aí, pero sí o resto das facturas que estén pendientes, bueno, demostrarnos que realmente hai suficiencia financiera para pagar. Eso creo que sería o primeiro punto para vosa parte, xa para desmentir cualquier tipo de rumor ou comentario que vosotros mismos reconocestes que hai, porque un medio de comunicación reconocestes que había esos rumores, que había esos comentarios, entonces eu creo que a vosotros mismos todos os primeiros que vos interesa desmentilos, estos se desminten de unha forma fácil, o sea, poniendo encima da mesa solicitades que todos os proveedores presenten todas as facturas que haya pendientes, todos os gastos que tedes que afrontar, conocendo a liquidez que teñas a cargo do Concello, bueno, solventamos deixamos claro ese primeiro punto que eu creo que é un paso previo a outras adjudicacións, posto que os proveedores que poidan ter cousas pendientes ao momento de comenzar a legislatura, entendo que son os primeiros que deben de ter os seus cobros. Tamén, bueno, hai outro apartado tamén de forma que por a miña parte non creo que non é condición tampouco que a ter en conta para este apartado, pero sí que se nos puxo en manifiesto por parte dos traballadores do Concello, e máis eles fixeron que fixéramos público, que non había ningún inconveniente, se reuniron por menos con 3 grupos políticos dos que estamos aquí, da oposición, dándonos a entender que había unha serie de negociacións que tiñan respecto á relación de postos de traballo e ao seu convenio colectivo, que intentaran ter algún tipo de acordo, algún tipo de negociación por tipo de goberno durante os últimos 4 anos, e que xa non digo a negociación, porque eu entendo que o propio fin da negociación ou a conclusión da negociación non é algo que teño tampouco porque está concluído, pero que non foron ni siquiera recibidos, atendidos, ou ni siquiera foron postas en valor as súas demandas, nin contestadas. Si esto é así, digo que eso son eles os que nos convocaron, que nos plantearon a 3 grupos que estamos da oposición, entendo que tamén é unha condición previa a ter esas adjudicacións, polo menos atender ou responder a esas cuestións. Atenderlas non significa, ou responderlas non significa aceptar todo o que te plantexe, que non conocemos o fondo do plantexamento, eso tamén é verdade, que tamén no seu día lle plantexei a eles, non sabemos cal é o fondo, o contenido das súas demandas, pero o que sí sabemos é que non foron respostadas en un sentido ningún. Sí, bueno, posto que eles nos fixeron esa
no lo solicitaron, pues nosotros creo que, por mi parte, a mi obligación es trasladarlos esa situación para eso que corresponde, que no significa aceptar nunha negociación, aceptar todo o que se plantexe nos términos que se plantexen, pero sí atender e dar resposta ao que vos estén plantexando, que non conocemos o fondo, pero é algo que voy a tener de trasladar. Eso en canto a forma. En canto a fondo das propias dedicacións, ademais do que xa puxen de manifiesto públicamente, tamén non sei se é porque non o considerades importante, pero sí hai algunhas cuestións e algúns ámbitos de actuación que non figuran en ninguna das dedicacións que propoñedes, ni tampouco nas comisións informativas como áreas de interés ou áreas que lle debamos dar algún tipo de tratamiento. Por ejemplo, particularmente me extraña que non se fale nunca nin de industria nin de emprego, en ninguna das comisións informativas que vamos a abordar, e tampouco ninguna das dedicacións que vades a acometer ten ningún interés por esas dúas áreas, algo que me extraña. Estou de acordo que o emprego, a industria, son áreas que fundamentalmente se moven noutros ámbitos estatales, ou, bueno, a capacidade de decisión que podedes ter sobre eles é limitada, pero o mismo ocurre con sanidade e educación, tampouco son ámbitos que sean obviamente municipais, sino que son, sin embargo, si os contemplados nas dedicacións, non? Isto por unha parte. E por outra parte, como xa puxen de manifiesto públicamente, considero que sí son necesarias ter dedicacións exclusivas no Concello, estaría de acordo con que sean 3, son as que, por outra parte, son o límite, fostes ao límite que vos permite a legislación, que son 3 dedicacións, o que sí non me parece adecuado son as áreas que van. En todos os concellos desta categoría, e creo que en todos en xeral, as dedicacións están pensadas desa maneira, a alcaldía, a persona que se encarga de obras, infraestructuras e mantementos ten outra dedicación en todos os sitios, e despois o resto das dedicacións, que tamén son moi importantes, pero se teñen que completar, porque a lei pon así, que a dedicación que queda ou ben con as dedicacións parciales, que tamén son posibles, que permiten afrontar todos os ámbitos. Neste caso, centrastes ou concentrades as competencias esas dúas competencias, a de alcaldía e obras, as concentrades na alcaldía, nada que objetar, non teño nada que objetar ao respecto, pero claro, entonces, eso non quere decir si esas competencias que son as que teñen normalmente a educación xa están concentradas en alguén que non vai a ter remuneración, claro, que non significa que se poidan facer outras 3 dedicacións igual. Si se pode, claro que sí, a lei o permite, pero non me parece correcto que se fan outras 3 dedicacións completas para outros tipos de campos e actuacións que tamén son necesarios, pero que eu creo que son suficientes como para justificar 3 dedicacións. Entón, eu non vou estar en contra deste punto por todas estas circunstancias. Sí. Bueno, buenos días. Un pouco a liña. Durante estes días estivemos falando tamén deste asunto e nós achegamos unha serie de puntos nos que consideramos de interés común e que nos gustaría compartilhadas con nós e ter un compromiso público tamén de certos apartados e para poder abordar este apartado, non as dedicacións exclusivas nas que nós estamos con que a xente que está traballando dentro da corporación, todo dentro do goberno, ten que ter está retribuído, ao final o traballo para todos, da igual que estemos uns, que estemos outros, ou que estemos outros. É certo que sí que nos faltan información, a parte da situación financiera e a parte de que podamos estar máis de acordo ou menos de acordo co reparto de áreas que nos presentades. Si consideramos que
deberíase informar, pois, polo menos dun plan de traballo, uns obxectivos claros de cada área que se presenta, e non só das que teñen unha retribución ou unha dedicación exclusiva, senón en xeral, non? Para poder ter un reconhecemento do que pretendedes facer con cada área e justificar así tamén ese gasto por cada dedicación. Pero, bueno, isto non se trata solamente disto, non? O que decía Souto, tamén estivemos reunidos cos traballadores, cos representantes sindicais, que non falaban un pouco de certas condicións que xa fora de traídas a unha reunión de voceiro, tivemos con os traballadores, bueno, polo tema da RPT, polo convenio colectivo, hai unha serie de postos de traballo no Concello que están pendentes de sacar a licitación. Por exemplo, temos unha sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia de 2019 do posto técnico de urbanismo, onde vai estar rando o goberno e hai 4 anos que saiu esa sentenza. Hai certas cousas que nós atribuímos a un desleixo de funcións, non? E que deberíades ter en conta este tipo de cousas, e por iso tamén me lo fixamos chegar a través dun documento, aparte de postos de traballo que son máis que necesarios, levamos máis do que sen policía local en Vila de Cruces, que é demandada tamén pola xente. Bueno, é unha serie de cuestións que nos parecen interesados, cuestións públicas que deberíades explicar en algún tipo de área. Obxectivos, por exemplo, de primario muller, pois, por exemplo, non atopo absolutamente nada de medio ambiente, non? Onde está medio ambiente? Temos unha problemática bestial agora mesmo co tema dos eólicos, do espolio eólico. Temos 3 parques a punto de implantarse no noso concello. É certo que tedes aí unha pancarta que, de feito, curiosamente xa no Papón, na Feira do Galo, xa non estaba aí. Entón, ese compromiso nós tamén o teremos pola vosa parte, para poder chegar a apoiar certas cousas, non? Agora mesmo hai que presentar recursos de alzada, non sei se dentro do concello, pois, como parte afectada directa, poden facer este traballo, non? Crear uns informes e presentar un recurso de alzada contra estes parques que realmente van a acabar no noso territorio. É unha serie de cousas que nos achegamos e que non é cuestión de contestar rápido, de feito vistes que tardamos varios días en respondervos a vos, e que nos preocupan e que nos gustaría que se debatiran e, por outro lado, que se pudera chegar a un acordo entre as distintas partes, non? Vemos como subides os salarios nas dedicacións exclusivas, como seguides mantendo as retribucións a órganos de goberno, comisións informativas, xuntas de goberno, plenos e demais. Bueno, eu creo que é unha cuestión non de presentar directamente no facer unha xunta de voceiros, dialogar e poder chegar a consenso, non? Pola nosa parte, non hoxe ides ter o noso apoio neste sentido, porque si queremos profundizar un pouco nestes temas que vos chegamos xa por escrito. Por parte do Popular. Moi bons días a todos e a todas. Bueno, pues, por parte do Partido Popular, pues, máis do mismo. Coincidimos plenamente, tanto polo portavoz Souto como polo portavoz Ciuza, pero que sí que nós seguimos votando tamén vemos aquí moitas indicacións que decimos que tamén son necesarias, pero que sí que votamos en falta que non hai unha programación de ninguna programación, ningún obxectivo das dedicacións. Tanto vamos a empezar, por exemplo, pola de Cultura. La de Cultura que lle correspondería ao señor Julio, que sería Cultura, Festexo, Sociocultural, Turismo, Comercio, Feiras. Bueno, aquí vemos que tamén, aparte destos, están pagando todos os meses 786 euros a maiores todos os meses,
por servicio de dinamización da cultura. Entendemos que aquí alguén dos dous está facendo mal o traballo, ou faino o propio concelleiro, que está delegado para eso, ou senón non sabemos por que ten que contratar outro servicio externo de apoio ao tema da ID. Despois, votamos en falta nas dedicacións que non haxa obxectivos. Quero dicir, non hai ningún obxectivo nin para emprego, nin para industria, nin para educación, nin para o comercio local, nin para o turismo, nin tampouco, non se fala nada tampouco do plan xeral. Entendemos que cando de entrada a dedicacións deben ter un contido, como mínimo un contido por ano. É dicir, debes marcar uns obxectivos, dicir, olles, necesitamos que vamos a facer isto. Non dicimos xa os obxectivos ao largo desta legislatura, pero polo menos por ano justificar un pouco o que son as súas dedicacións tamén. Entonces, a nosa postura ao respecto tamén non ides a contar co apoio, polo menos mentre nos aclare todo o que xa vos comentou aquí, a situación económica, para saber a verdadeira e real situación económica que ten o Concello. Tamén outro dos temas que se comentou é que efectivamente o personal dos traballadores do Concello, pues están exigindo nestes últimos anos unhas demandas xusto para traballadores e traballadoras do Concello. Eu creo que esa era unha das cousas, o primeiro de que tiña que mirar este equipo de goberno, intentar buscar esas solucións a todas estas distinciones e estas demandas antes de poñerse solos. Por a nosa parte, non temos nada que decir, non se vai a contar co apoio de momento do Partido Popular para estas edificacións tampouco. Bueno, en primeiro lugar, non sei se estamos no réxime de dedicacións ou se estamos falando de RPT, porque realmente o que acabaste de dicir está moi ben, pero bueno, penso que nos temos que rexir ao punto do orden do día, non? Eso polo primeiro lado. Pola segunda parte, vale. Nota de prensa de Nova Alternativa. Palabras textuales. A norma indica limita a 3 o número de dedicacións a tempo completo que corresponden á Vila de Cruces. O sentido común indica que destas 3, unha está pensada para a alcaldía, outra para a área de obras, mantemento e incluso infraestructuras e outra para o resto das áreas. E máis adiante pon que nada justifica que se propoñan igualmente 3 dedicacións exclusivas polo simple feito de que a lei o permite, se non son necesarias. Bueno, para empezar, consta un informe de intervención no expediente que di textualmente, conforme ao artigo 75 da Lei 27/1985 2 de abril, relativo á limitación no número de cargos públicos das entidades locais con dedicación exclusiva en los ayuntamientos de municipios con población comprendida entre 3.001 e 10.000 habitantes, los miembros que poderán prestar sus servicios en régimen de dedicación exclusiva nos deberá de 3. Bueno, penso que os coitastes todos. Alguén sabe se esas concellerías que dixo o señor Souto, por sentido común, teñen que ir adicadas a esas dedicacións exclusivas. Eu penso que, según a lei, pode corroborar a interventora, nada di que as 3 dedicacións exclusivas teñen que ir para obras, para a alcaldía ou para infraestructuras. Eso, na nota de prensa. Na nota de prensa. Dice que o sentido común dice que deberían ser para ser 3. E dixen antes que a lei permite que fagades como estades facendo. O acabo de decir. Claro que sí. Pero o que non ten sentido é que fale vostede de sentido común porque é o seu, non o da lei, non o que di a lei. Eso por un lado. Por lo seguinte, vamos a ver. Vou ler outra máis. Bueno, aparte de que todas as concellerías teñen traballo, bueno, nós aquí o que estamos propoñendo son 1.600 euros brutos, é dicir, neto serían 1.200, 1.300, un salario que a día de hoxe se considera máis que xusto, un traballo que ao final, durante estes 4 anos, ben se veu que en todas as concellerías se aumentaron os servicios e actividades, cousa que, cando vos estabades, non. O que non ten sentido é que me parece irónico que se poña en dúbida o que nos levamos cando, se non recordo mal, no 2018, neste caso Souto, cobraba casi 900 e pico euros por unha dedicación parcial de menos de 50% levando urbanismo, cando a anterior compañeira por Benestar e Presidente cobraba 1.971,50 como dedicación exclusiva, cando o compañeiro de obras cobraba 1.450 como dedicación do 75%, cando o anterior alcalde cobraba 3.187 euros cunha dedicación do 10%, e cando o resto de compañeros do PT sin ninguna dedicación cobraban 900 euros ao mes. Aquí non sei onde estaba o sentido común, pero bueno. Solicitamos un informe de intervención para saber o que se cobrou no 2018, porque tamén vimos outra nota de prensa do Partido Popular, onde se dicía literalmente que o coste do seu goberno será superior a 120.000 euros e en 2027 rebasará o medio millón de euros. Bueno,
Vamos falar logo de números. Por asistencias, os vosos compañeiros que non tiñan dedicacións cobraban 34.930 anuais e en nóminas dos 3 concelleiros do alcalde 100.036 euros. Todo isto sin contar o persoal de confianza. Sabe cantos serían os nosos gastos? Por asistencias, 16.000. E en nóminas, 67.200. Polo caro, o aforro anual sería de 52.680,36. Vos sí que estabades por encima do medio millón de euros. Nós non chegamos a 200.000. 210.000. Pero que está, perdone, pero hay como os números, no, pero aí está usted equivocando. No. Mire, decía vostede un programa de traballo, podenos explicar vostede ou justificar os 3.100 euros que cobraba vostede por ser alcalde ou por fazer o qué? Porque eu gostaríamos saber. Mire, sí que lle dou unha explicación, se quere. Sí que lle dou unha explicación moi concretamente. Pois tiña a dedicación exclusiva e a parte era o sueldo que estaba marcado, máis ou menos estipulado, que a corporación había aprobado, que lle vou dicir, e a función do alcalde era traer inversións, estar por aí polas consellerías, non, xa se veu. Como baixamos de casi 10.000 personas a 5.000. Xa se veu as inversións que ustedes trouxeron nestes 4 anos. Xa se veu as inversións que ustedes trouxeron nestes 4 anos. Digo máis. Mira, tamén falaron, que lle vou dicir, tamén falaron os resultados, falaron no 2019. No 2019 falaron os resultados, o partido que ganou as eleccións foi o Partido Popular. E non gobernamos por un pacto de fai 4 anos de perdedores. E ustedes agora ganaron as eleccións, non ganaron as eleccións, están en minoría, non teñen maioría, o mismo que lle pasou ao Partido Popular no 2019. Mira, eu o único que vou dicir é que fai 4 anos parecíxe unha persona sensata, porque, bueno, te dixeches que te ibas a ter. Por un tema, porque ti cobrabas casi 1.000 euros por unha dedicación de menos do 50% e que non era coherente votar en contra das dedicacións que vos menos cobrastes. Ahora, me parece unha vergonza que unha persona que cobraba casi 4.000 euros sepa terse, ou polo menos dar unha explicación do porqué, cando sabe perfectamente que o seu grupo de goberno durante estes anos o que se foi rico. Non hai máis. Mire, perdón usted polas súas palabras fora de contexto, totalmente. Mire, aquí nós non estamos negando, aquí a ustedes estamos negando ahora neste mesmo momento, neste pleno, pero pode vir a outros plenos, que justifiquen como van a cobrar ustedes, cousa que nós sí que justificábamos cando se poñían a dedicacións exclusivas. É que justificar, porque os modelos son os mesmos que sempre, o sea, os modelos que se traen ao pleno son os mesmos de sempre. Son parecidos. Mira, que vou dicir, son parecidos. Nada, eu só vou pedir coherencia a hora de votar, porque o que non ten sentido é que se vote en contra por nada. O sea, vai pasar o mesmo que pasou, xa que vamos mezclar peras con merinas, o mesmo que pasou no anterior pleno das facturas. O sea, estabas votando en contra dunha desestimación dunha alegación cada un votaba o que lle daba gana, ainda que decían que tiñamos razón. Entón, eu non sei, hai que ser coherentes coas votacións, o que non ten sentido é que agora imos pasar a outro punto, que se pide que se suban as comisións informativas e os plenos, cando vos aquí estades unha hora, ou decides o que pensades. Nós aquí temos que estar 24 horas, os 365 días do ano, traballando. E o que é lógico é que teñamos unha retribución. Cobrando menos que cobraban antes. E cobrando moito menos do que se cobraba antes, e cobrando menos do que cobran noutros concellos. Porque xa que falamos de outros concellos polas mesmas concellerías que nós levamos están cobrando moito máis. Que de nada sirve unha dedicación exclusiva ou unha dedicación parcial, porque ti podes poñer unha parcial e podes poñer máis importe bruto. Nós non somos así. Nós durante estes 4 anos mantivemos os nosos salarios. Seguimos falando de consecuencias. Sí, é consecuente ter o mismo salario por roubar servicios sociais, deportes e sanidade, que ter salario por roubar economía, facenda, xuventude, educación, participación, veciñal e presidencia. É coherente. Mira, é coherente. Sí. No, vouche explicar o porqué. Vouche explicar o porqué. Para ti non é coherente porque para ti é que non teñen o mesmo volume de traballo, pero é que ti se traballas, todo vai ter o mesmo esforzo e a mesma dedicación. Que ti non o queiras ver ou que ti non o traballaras por igual, cando ti estiveches aquí, eso non quere dicir que máis non o fagamos. Mireia, a ver. Sí, ti en educación... Mireia,
No, no, Sanidade, que competencia Mira, ten sanidade? se Que che- competencia se che ten? poño- se che poño Que un competencia ten sanidade no Concello? Vale, mira, pois mira, por exemplo, vos, si é certo que non facíades nada en sanidade, pero nós facemos reunións trimestrais coa xente que está en sanidade, o sea, coa xente que está no noso centro de saúde. Mandamos escritos, imos ali á área de servicios de sanidade. Por eso te digo que ao final sí que te dá un certo traballo. Ora, o se non queres Denos un traballo, Mira. complicado que defender. en educación, Pero no, bueno, en educación. Non teño culpa deso. En educación, para vos claro que non tiña traballo. Por qué? Porque para vos era só o mantemento de colexios. Nós reunímonos cas AMPAs, facemos conciliación, facemos actividades, levamos cursos aos colexios. Se queres traballar, hai traballo. vamos a ver, Mireia, Mira, pero eso facías antes igualito. No, eso non se facía. ¿Cómo no se facía antes? Cando houve conciliación, aparte de Vamos a ver, ¿cómo no se facía antes? Pero cando houve Pero eso conciliación, aparte facíase de todos os meses. É máis, Todos os os consellos meses. escolares acudías a todos, porque non se acudía, Que non acudía? Que non acudía? Sabía os concelleiros delegados. Son, Esa é mentira. Está faltando vostede a verdade. poder organizar as competencias. O que hai é que ser coherente. Sí, pero se somos Vostedes non se somos- queren, porque se somos vostedes coherentes. estivo aquí 29 anos, gustoulle cobrar, Sí. e facer fogo. Eu vou simplemente ao señor Otero. Alegrame saber que a única consellería, a única dedicación que preocupa que sea a mí, que as outras tamén están ben repartidas. Bueno, pues seguimos como sábado, ¿no? Directamente, a por mí. Bien. Non hai peor mentira como a verdade médica. Nota de prensa. Sobre a dedicación exclusiva de cultura que ocupará Julio López, entre outras áreas, no, entre outras áreas no. Hai que decir que outras áreas. Porque eu vou decir, entre outras áreas, a parte de cultura que cobraba a señora Laura Rey, 900 euros ao mes, levaba deportes, algo da legislatura pasada, levaba deportes que cobraba Diego Pallares, 900 euros ao mes, levaba todo o que levaba José Luis Escala, que cobraba 900 euros ao mes. Eu entendo que ese sueldo merecería, non? Pero me pode usted descifrar eses 900 euros? Ao mes. A ver, desciframe, Sí, por bueno, favor. ahora No, a ver. No, Pero que descifren pero bueno. eses 900 euros ao mes. Vale, digo, entendo que esos sueldos que os merecerían porque os aprobou usted. Entendo. Bueno, pero quero que aclaren eses 900 No, euros. entendo, merecían, ¿no? Pues vamos aquí, el pleno, pues vos los partidos claros, entonces eran más que merecidos, seguramente por el derecho. Eles cobrarían polas Entonces, ¿qué pasa? polas xuntas de goberno local E os que ven, porque non tiñan outras, cobrarían algunhas eles dietas eran por concelleiros, lo que ya acabo de por decir. asistir a algún Cultura, evento fora do deportes, concello nada máis. Eran que cobraban lo que quixeran, Pero eran concelleiros Pero usted de diga, cultura, dígame eses 900 euros ao mes. de deportes, de feiras, festexos, de Sí. comercio. Sí, sí. Mito, non? Bueno, pues esa gente cobraba, o que acabo de decir. ¿Qué pasa? Pues que veñen detrás, que non son do Partido Popular, non merecen pagar. Acláreme eses 900 Estamos euros hablando ao de mes. 1.700 euros. Sí, sí. Y a mayores, todo que sabe que se falla. Lo que Sí. pasa que no lo queremos. Pero aclaren ustedes esos 900 euros. Evidentemente. Hai informe de intervención. No, pero a ver, sí, sí, pero diga, aclare os 900 euros, a ver. Xunta do goberno, Sí. o sea, asistencia de xunta do goberno e asistencia a pleno. Entón, o que non ten sentido é que... Asistencias a plenos e a xuntas de goberno. Sí. Igualitas que as que van cobrar vostedes. Igualitas. Claro. Igualitas. Igualitas. Claro que Igualitas. Sí, que igualitas. No, pero vamos a ver. Temos dos personas que van a Sí. cobrar por asistencias exclusivas. Ahora, o que non ten sentido é que vostede diga que hai que ter un programa de traballo cando non se ten. Diga, pero vamos a ver, asistencias a plenos e xuntas de goberno, órganos colegiados, por asistir. Sí, Concelleiro, pero as dedicacións aparte, se estaban dicindo que lo daban a mayores. yo Hombre, No, pero quero dicir que a dedicación exclusiva son as mismas, sí. Sí, no, as mismas. No, vosotros tedes 5 educacións exclusivas. 3 remuneradas e 2 sin remuneradas. De acordo? A alcaldía é unha dedicación, obras é unha dedicación que son sin remunerar porque vale la cosa, pero xa estou dicindo, son sin remunerar, pero porque esa persona non quere remuneración, me parece correcto. Pero son esas dúas e as outras 3 que está despendo. Eso son as dedicacións que realmente hai neste concello, de acordo? Entonces, o que está de vosotros dicindo é que ese feito, como dúas
non se remuneran, se fan as outras tres. Pero o feito é ese. Ese é o sentido do que eu decía, por moita cortesía que tres son as que están permitidas para un concello, e dime, escolle que cantos son os concellos en que as dúas principales son alcaldía e obras. Contame, vale, vos circunstancialmente, como de eso non se cobra, pues se lle pon a todas as demais, pero isto non é o habitual nin o normal, nin ten carga as outras tres para eso. As outras tres non ten carga. É o que quero dicir. Sobre todo, un resumen anual, las cifras y todo. Eso é o diñeiro, Luis, pero eso Una cantidad de dinero, si podemos por número, no es arquitectura, de canto algo, suma punto marino. Lo cual quiere decir que, porque está cumpliendo que están bastante en países que estamos pasar el canto algo con eso también te viene un 15%, en lo cual no está de acuerdo. Eu non se discuto a cantidad non está discutida en ningún momento. A cantidad Cuando se requieren todas las trabas que se hacen para probar. Claro, entonces no se discute a cantidad, realmente se tiene que estar discutiendo. Porque ahora a necesidade, que non é o mismo, a necesidade, que non é o mismo que a cantidad. Se están estipuladas tres, están pensadas, pero esos tres non son para as áreas, os tres que están pensados, non son as áreas de carga de traballo dun concello. As áreas de carga de traballo dun concello non son esas tres. Pois por eso, pero que neste caso, a miña proposta son eu. Eu que son que fago a proposta. Y tenemos no tenemos que realizar a nosa proposta, non o sea, que me parece surrealista que ti que tens que cobrar a non como veis, non vemos educar. Por decir que non ves así, xa está. Bueno, non me pone para pensar. Queremos que quedou claro os concelleiros, deportes, cultura, exercicio, concello, comercio e demás, os seus concelleiros do goberno anterior, pedíame que lle explicaron os 900 euros de onde salían. Bueno, que justificara. Podemos justificar por que en enero do ano 19 a concelleira de Benestar en aquel momento de Tres Iglesias pasa de 1.671 euros a 1.961 euros. Pues mire vostede, moi fácil, por la gestión do seu traballo que estaba facendo, que era coñecedor de todos, por a gestión do seu traballo que estaba facendo, e incluso traballando sábados e domingos, mira que eu vou dicir, surrealista, falta a primeira vez que Beatriz collera unhas vacacións para irse, cosa como ustedes, xa escolleron. Non os escollimos, pero xa non só eso, éramos tres personas facendo o doble de actividades e o doble de traballo. Se ustedes non me digan que mira, Beatriz, aparte, mira, que eu vou dicir, Beatriz, aparte de ter as súas concellerías, colaboraba nas outras concellerías todas aquí. Era unha traballadora, mire, era unha traballadora nata do respeto. Mira, eso que a ustedes, no, que ela tiene que estar 3 semanas, todos os estados, e non se dependen, estábamos na casa, dormindo, porque estivemos en todos lados, 3 personas. Pero yo estou dicindo que estuveron. No, bueno, algún día, tampoco queremos que no recoñezca. Sin embargo, son mentira, porque non dependen, porque sí. Bueno, escoiten, mire, vostedes teñen a oportunidade de volverlo a traer, a justificar igual de 1.600 poden levar 1.700. No, coherencia non se pode traer aquí. Hai poder convocar unha xunta de portavoces e facer unha programación do traballo todo que van a facer estes aquí a final de ano ou daqui a un ano. Pero que íbamos ser todos coherentes. Pero neste mismo momentos o único que sabemos, aquí poñeron unha dedicación e non se sabe o que van a facer. A parte do de cultura que vai a seguir pagando e vai a seguir pagando 700 e pico de euros por organizar non sei o que a maiores. Non sei a que, pero hai, mira, que vou dicir, miren vostedes, se falamos deso temos moito que falar, pero vamos a deixar para outro pleno, pero vamos a falar do conglomerado que hai alrededor de vostedes despois. Vale, vamos chamado a diferencia de 1,5 millóns de euros que había. Simplemente unha pregunta, Luis. Simplemente, xa para que se
bueno, aparte de que o único salario que era justificado é o seu, é o único que importa, eso quedou claro durante tantos anos, único. Ahora, o do resto e as circulacións que veñen detrás, eso da igual. Ahora sí, o del estaba ben asegurado. A última pregunta, cando lle subiu o salario de 1.671,50 a 1.971,50 a conselleira que nombramos antes, e cando se subiu vostede o soldo, non? Que lo en plena crisis, acordou ya por RPT. Pois mire vostedes, nós fixemos, fíxose RPT e foise resolvendo con algunhas modificacións, e agora vostedes non fagan, están facendo, están rebobinando o pasado. Miren o presente, que é o que lle interesa ahora a xente. Miren o presente, que é o que lle interesa. Non lle tocamos. Vamos a ver. Por eso que resolveron ya vostedes en 4 anos. moi ben, Resolveron ya vostedes en 4 anos. Mira, e aquí quedaba resuelta e quedaba pendiente dun informe. Mira, que quedaban pendiente dun informe tanto por parte de Secretaría como por parte de intervención, que había unhas discrepancias na RPT do 2019. Había unhas discrepancias, pero non eran as discrepancias por parte do equipo de goberno, eran as discrepancias polos técnicos. Porque nós, vamos a ver, nós un informe en contra, nunca vamos a ir a favor dese informe en contra. Cousa como ustedes, os informes que fai tanto intervención como Secretaría, lle dan absolutamente igual. Lle dan absolutamente igual. Aprobe os informes de reparo que teñen. Bueno, sigan. Bueno, nada máis. Explicado que unha cuestión. Acabades de entrar nun debate de cosas que nos cobramos menos. E aquí hai aquelas cuestións que todos os grupos coincidimos, que é que aclarece a situación económica do Concello, ustedes pensaron aclarar. Mira, a situación económica é positiva, de que está a interventora, pode decir, que un informe de intervención que lle nós. Entón, porque levamos desde xaneiro, que levo pedindo facturas pendentes de pago, e ainda non as recibimos. Porque as Non as recibimos. como con facturas pendentes? Hai facturas que levamos solicitando desde xaneiro e non as recibimos. Entón, nós, se queredes aclarar esa situación, por a nosa parte, encantados. Por outra parte, aquí non se trata de si o criterio de cada un de como vai a facer e como vai a facer o reparto de áreas. Eu, en eso, hasta podo coincidir contigo, Mireia. Quero decir, vos facedes un reparto de áreas, facedes unha proposta, pero tamén tedes que explicar que obxectivo ustedes, porque ao final, o que lle estades recriminando é, bueno, o Partido Popular, é que eles se poñían un salario, pero que tiñan unha maioría absolutísima, tiñan 9 concelleiros, polo menos no último mandato que gobernaron. Entón, Non tiñan 3, non tiñan 3, tiñan 9. Facían o que querían, nese caso. Por outro lado, vos tedes que concentrar os demais, e por eso mesmo, nós, por exemplo, pedimos que obxectivos tedes para esas áreas, e porque faltan algunha delas. Pero, si é cuestión de explicar obxectivos claros desas áreas, e despois explicar a situación económica do Concello, pois se ten que ser a través dun xeito externo, pois terá que ser nunha auditoría, pero teredes que explicar se realmente queredes loitar por esas situacións. Eu entendo, e díxenmelo antes, entendo que decides facer o traballo que a xente que traballa ten que cobrar, e de feito non nos parece algo excesivo, para nada. Pero tedes que explicar, porque agora mesmo estades solicitando un buen salario, pero tedes que solicitarlo por qué, e decir o por qué. Pero non decir por qué, preguntar por qué les cobraba máis. Eles cobraban máis porque tiñan unha maioría absoluta e punto. Facían así. Non votamos a favor deso, sempre votamos en contra, pero pode ser máis gente con menos, pero tiñan o poder de poder facer. E non nos estou defendendo, é todo o contrario. Todo o contrario. Por eso mesmo digo que deberías marcar esos objetivos e explicar esos objetivos para que, bueno, por lo menos esté justificado o agora. Mire, eu en canto ao tema económico, consta o informe de intervención xa no propio expediente de régimes
dedicacións e xa pon que hai existencia de educación de crédito. E despois a maiores temos outro informe que se te dire xa cando empezaron a sacar notas de prensa falsas por parte do Partido Popular e tamén fixo informe de intervención para constar que non era certo que estaban dicindo. E aí consta todos os datos verdadeiros que hai ao control. É o que se debía de reconhecer. Entón, bueno, pola parte económica non hai problema ningún. De feito, coa comparativa, porque hai que comparar para ver se hai solvencia económica, xa que temos os presupostos prorrogados en 2019, estaban contemplados as nóminas que tiñan, os salarios que tiñan eles. Bueno, sobran cartas deses partidos. Entón, non habería problema económico. Vale, pues habrá que ver. Pero esta había la misma liquidez que hay es suficiente para pagar las facturas que hay. La liquidez actual, no o que está pendiente de cobrar. Para pagar as facturas que temos, nós ahora mismo, a día de hoxe, pues, ahora mesmo, dentro do 17 non estivemos revisando, temos que revisar máis, pero, bueno, o que hai pendiente dentro do informe de intervención é eso, e hai solvencia económica para poderlo pagar. Falaba un pouco, era, había una discusión que sería, al menos, partíase de un informe de marzo, ¿no? Que era o que había pendiente de pago en marzo. Despois, había o que había en tesorería, ¿no? Que dinero que había. Despois hai un informe de intervención porque está pendiente de cobrar, vale, que fijo que se vai a cobrar, pero non hai liquidez, está pendiente de cobrar. E despois, o que eu entendo que é necesario ter todas as facturas que hai pendientes desde o informe de marzo hasta a actualidade, que era o que estamos falando un pouco para saber realmente si a liquidez é ou non é. Era o que se falaría. Eu creo que o informe pendiente era de marzo, se me recordo. O sueño é o de intervención. Pero o primeiro informe que falaba, que era o que se falaba, que salió en los medios, o primeiro informe que falaba de as facturas pendientes eran de marzo. Hai outro informe do 23 do 6. Aí xa figura as facturas pendientes de pago e todo o que hai para. É que hai solvencia económica. Ese informe sería o que debería trasladar, o sea, eu debería trasladar dentro do grupo, vamos, para que poidamos opinar ou que poidamos decisións prácticas. Non, votamos. Por favor. Votos contra. Si yo escucho a favor, ese que contra queda presentada. Sí. Vale. Contribucións por asistencias ás gestións de órganos colexiados. Bueno, a nosa proposta sería a mesma de fai 4 anos, 85 euros por pleno, 15 euros por 15 do goberno local, 130% de régimen interno e 25 por comisión informativa. Bueno, ainda non acabou o pleno, non? Eu vexo a vosa cabeza viene un punto, viene a ser punto, prácticamente. Non ci falta ora. Acabo de registrar que tú estás en los cartos de mentira. Depende de un ser de dedicacións. No, dentro mérito. Como chamamos, que estamos moito por debaixo. Porque el día de ayer, o que temos, encontrámonos que non está de acordo, claro. É dicir, por o momento que decimos é que teñamos maioría. O único que se diría de eso que a mí a cantidad de dinero non me parece excesiva, o que me parece que tedes que redistribuir para un medio, redistribuir a competencia de outra maneira. Por lo demais, me parecen adecuadas a distribuir de outra maneira. En canto ao punto que vamos, os órganos colexiados, bueno, considero que os plenos deberían ter a mesma asignación que xa sei que non tiña antes, e que non tiñan uns 4 anos antes, xa sei tamén, vale? Porque sei que vades a decir eso, pero xa sei tamén. Que deben ter a mesma retribución que as xuntas de goberno,
o tempo máis ou menos, igual se vota a fumar o tempo no pleno que na xunta de goberno, é a miña sensación, non sei. Entón, bueno, eu digo que se suban a 150, pero tamén vale baixar a xunta de goberno o precio dos plenos, quero dicir, eu porque considero que son dúas accións moi semellantes en todo, non? Se trata de reunirse para hacer un debate dos puntos de decisións para o Concello. Entonces, en tempo, que é probable que dure máis incluso un pleno que unha xunta de goberno local, non sei, dependerá dos asuntos a tratar, pero porque considero que deberían ter a mesma asignación. E as comisións informativas, pois sí, que teñen moi pouca asignación, tamén plantearía subidas, como dixen en su momento. Son informativos, pero son instancias que tienen que ser valoradas. Son discutibles, no se sabe nada, hay su propuesta, y es un dato, y sabe nada, más que como todo sirve. O debate, pues, Claro. eso depende moitas veces dos debates, non? Tamén o pleno se pode vir igual, tamén se pode chegar, non debatir nada, levantarse, o sea, a pouco máis, levantamos ahora. Claro, la Junta de Gobierno posiblemente pues también. No sé, o debate saber de lo que está el entonces. Sí, bueno, neste apartado eu creo que é máis a mí parece máis interesante debatir o tema do réxime de plenos que non as retribucións. Canto as retribucións, estar máis ou menos de acordo con Souto no sentido de que, bueno, ao final son órganos de goberno e o pleno o máximo órgano de goberno do Concello, non? Podería estar valorado de outra maneira, incluso as xuntas de goberno poderían estar por baixo, mas a nós o que nos preocupa é que os plenos sexan cada 2 meses en lugar de cada 11. Debería haber unha continuidade no seguimento da fiscalización por parte dos demais grupos e demais. Nesto, por min, podemos baixar, subir, o que podemos debatir o que queirades. É certo que nun punto anterior pedíades, sobre todo, os concelleiros que xa estabades, unha suba do salario, non? Non sei, pidella antes era 1.500. E 1.040. E Julio era 1.300 xa, non? Bueno, si había unha suba, o que non entendo que xa hai uns criterios para unha cousa que debe haber para outra, non? Nós, de feito, non temos ningún tipo de retribución a non ser os plenos. De feito, o BNG, todo o que nos chega dos órganos de goberno vai para o partido, para o mantemento da sede, para o material de plenos, porque ao final nin temos despacho no propio Concello, nin temos absolutamente nada. É algo que xa cando estaba o anterior goberno xa necesitábamos un local, ou material, ou unha retribución decente para poder mantener a nosa función como oposición, pois neste caso queremos tamén unha igualdade, non? Tanto na xente que está gobernando como que temos que facer o traballo dende o outro lado, non? Entón, bueno, nós aquí estamos dispostos a negociar, a chegar a un acordo, damos igual. É certo que en concellos que incluso superan o número de habitantes de Vila de Cruces e cobran menos tanto en xuntas de goberno como en lei. Unha cuestión de debate entre os distintos portavozes, que se pode chegar a un acordo e, de feito, tamén lo trasladamos de xeito escrito. Deste lado, Nós, por parte do Partido Popular, tamén estamos de acordo en que haxa un reequilibrio entre as xuntas de goberno local e o que son os plenos, e pois, as comisións informativas tamén. É dicir, igual sería un bo consenso entre os portavoces de todos os grupos acordar no próximo pleno este punto, deixalo retirado, e acordar o que é un pouco o que son as retribucións dos órganos de goberno, as existencias. E tamén, por outra parte, tamén, dado que nos presupostos de 2019 había as asignacións para os grupos políticos, non sabemos se as van a seguir a manter, o que sí que sabemos, o que sí que pedimos que se paguen as que faltan da anterior legislatura. referiste ás
as asignacións aos grupos políticos. Antes había un reparto de 1.000 euros por grupo, 1.000 euros por grupo político e 230 por concelleiro. En ese caso, serviría o grupo de goberno sería grande, moita representación, pero é algo que é fundamental. Por exemplo, como decíamos, nós temos que atuar no local, temos un gasto de aproximadamente 2.000 euros ao ano e ponemos, non. Entón, se chegar ao anterior mandato do Partido Popular, como acordo, estamos antes de rematar o mandato despois, pero tampouco e estaba aprobado, que durante estes 4 anos ningún interés por parte do grupo de goberno deixaría. Eso sí que podemos parar. Bueno, pues nada, enviádemos as vosas propostas por escrito, justificando, e depois xa podemos falar e mirar, ver como se procedería. Nós, no tema das comisións informativas, seguramente sigamos propoñando o mesmo precio, porque, bueno, a ver, as comisións informativas hai que ser realistas, tentámonos aquí simplemente aprobar con moito durante 5 minutos, entón 50 euros por unha comisión informativa sí que igual me parece un pouco excesivo. Entonces, este punto retira esa orde do día. Retiramos, da igual. Se tedes propostas, se podedes entre 8 ou mañá, para convocar outra vez o pleno, e isto. Vale. Seguinte punto é o réxime de sesión do pleno da corporación. Nós aquí propoñemos que sexan os venres ás 10:30. Vale, a proposta de que sexan os venres e non os luns é porque do luns pasa o fin de semana polo medio, entón se parte de que alguma dúda e que preguntarle a un funcionario ou algo, é mellor que sexa os venres porque así te ainda un día pola semana para poder preguntar, vale. De outra forma, convócase, pasa o fin de semana, meter de dúdas o fin de semana, non podes preguntar, tedes que vir o lunes antes do pleno para poder preguntar, entón, bueno, desta maneira consideramos que sería mellor para todos. Nós teremos unha proposta sobre o régimen de sesións do pleno, que sería, bueno, pues solicitamos que se poida admitir a participación nos plenos a distancia. Vamos por ahora. Bueno, sí, perdón. Eu, en que sea o viernes non teño inconveniente, si, que sería, non sei para os demais, pero máis oportuno que fueran a primeira hora, como estaban sendo ahora, en vez de a 10:30, porque, bueno, a 10:30 nin... Normalmente calquer tipo de xornada, incluso empeza antes ese tempo que hai entre as 9 e 10:30, para os que estamos nos nosos traballos e nos sirve para facer en absoluto, que fose ás 9 e que as sesións sí que houvese o régimen de plenos que fose un mensual. Creemos que, porque sí que hai contido suficiente, de feito estuvo sabendo que non hai que poder meter plenos extraordinarios e concentrar un pouco organizar e concentrar un pleno mensual. A miña proposta sería que fose un pleno ao mes, que sea o viernes perfecto e que fose a primeira hora. Que fose horario que fose a 9. Bueno, nós temos unha demanda histórica xa do Partido Popular, no que demandábamos que os plenos foran nun horario onde a xente viaxa con os plenos. Calquer día entre semana ás 10:30 da mañá, pois non é accesible. É certo que agora temos medios que se pode permitir os plenos e a xente ten máis acceso, pero para iso ten que haber unhas condicións audiovisuais técnicas decentes, porque hasta agora ben vimos como había plenos que finalmente e sorprendentemente non se daban transmitir, non se escoitaba, ou non se vía, ou non se transmitía directamente. Entonces, creo que se está pagando uns cartos públicos para poder transmitir os plenos para a xente nas redes sociais e demais, pois que ten que haber un control. Non pode ser que un día un micro solo, casualmente do alcalde, e outro día non funciona ningún, ou cando non me interesa non vai a emisión. Entón, en ese sentido, sí que me parece
que ten que haber un pouco máis de control e ten que haber un pouco máis de transparencia. O día da semana, por nós, perfecto que non sexa os luns. Como ben decía Mireia, realmente dificulta a hora de ir a preguntar, a consultar e demais, pero tamén dificulta moito que os traballadores, os funcionarios, pois non estén no posto de traballo, quero decir. Eu teño un traballo tamén, entro ás 8 da mañá, salgo ás 3 da tarde, xusto horario do concello. Si durante o meu tempo de descanso, que é cando aproveito para chamar ao concello, pois non dou contactado con intervención, por exemplo, ou despois de un ano ainda non coñezo nin o tesoureiro, pois eu creo que iso tamén ten que ter un pouco de consideración respecto aos grupos políticos que non estamos no concello, quero decir. Me pareceme bestial que non podamos ter un acceso directo co certo, non? E despois, a través de correo electrónico, bueno, sí, pero tamén igual que responde un mes despois. Entón, nesse sentido, me pareceme que é fundamental que os técnicos do sistema de selección dos grupos políticos, porque de verdade, cando se marchou o Jorge o anterior tesoureiro, non me acordo, fai un ano e medio. Ainda non coñezo a persoa que o sustituiu no posto. O sea, falei un día con el por teléfono porque logo o teléfono Mireia e quería seguir usado. Non sei. Eu tampouco teño por que andar chamando os teléfonos persoais nin moito menos, pero cando está en horario de traballo, non sexa telemáticamente, pois terás de estar a disposición da xente. E iso a todo agora non pasou, non? Entón, ao mínimo, pois 2 días a semana deberían estar na concello. Por que? Porque é básico para o funcionamento do concello e para o funcionamento dos demais grupos. Entón, a partir de aí, pois, se ten que ser de mañá, pois debería ser a primeira hora os plenos. Ao final partes a mañá, non das acceso á xente a vir os plenos, a xente que traballamos fora, pois, temos que partir e bueno, complica-se máis. Eu é certo que no meu caso teño máis disponibilidade porque son un permiso e para ir con compañeros e máis, non? Para cambiar horarios, pero hai xente que non, xente que é autónoma e que necesita el tempo. Entón, por ese lado, diría, ou arreglar un horario de tarde que creo que igual non é funcional sobre todo para os traballadores, non? Ou poñer a primeira hora. E despois, no que falábamos de que os plenos pois, estaban cada 2 meses, é certo, porque antes as competencias estaban delegadas moitas en xunta de goberno, porque había unha maioría absoluta, pero aquí os puntos da orde do día e os problemas que hace o concello teñen que ser debatidos por todos os grupos. Entón, se é cada 2 meses, igual cando chegamos ao seguinte pleno xa pasou o tren, non? Entón, eu considero que de verdade a nosa proposta, e de feito faise moitos concellos, 10 plenos do ano, ordinarios, evitando agosto, que é o mes de, bueno, porque normalmente se fai en vacacións e hai menos actividade nos concellos e actividade administrativa e en decembro están a evitar que xa non vai, non? Nestes momentos. Ademais, coincidiría como as datas de Nadal, que realmente hai moitas vacacións por parte do persoal laboral e dos funcionarios, pois, durante os outros 10 meses. Ese é a nosa proposta. Nós, por parte do Partido Popular, solicitamos que se poida admitir a participación nos plenos a distancia de calquera dos concelleiros da corporación, tanto por motivos urxentes ou razón de traballo ou a mellor conciliación da vida familiar. Tamén case propoñemos que esta comunicación se debía comunicar á Secretaría pois un plazo de antelación de 24 horas e no horario dos plenos nos, desde o punto de vista incluso a nivel tamén para poder conciliar a vida familiar e todo eso, para nós sería moito mellor ás 9 da mañá. Eu entendo que efectivamente se estaba un pleno, eles se pretende e o ambiente dos plenos, eso ten que ser especial. E que veñan a cobrar un billeiro, que me estén falando, que me estén donde sea, e que se presente un pleno telemático,
Vamos a ver, se os funcionarios poden facer a súa labor telemáticamente, nós estamos dicindo en temas de urgencia ou por razóns de traballo ou conciliación familiar, que se poida facer non, quer decir, non que sea de todos os plenos tal, pero oye, calquera membro da corporación sempre hai ás veces problemas familiares ou hai problemas de traballo que non poden asistir, é que se poida que poidan facer telemáticamente como si se fan noutros concellos tamén, como si se fan noutros concellos. É unha divulgación. O sea, tería 150 euros por pleno, e despois de 20, para mañá, eso le dio un obrero da pena y le pagamos un poquito al refer. Pero aquí non estamos falando, escoita, Julio, aquí non estamos falando, aquí estamos falando no tema se telemático e se fan do seu posto de traballo non van a cobrar, creo que os apoios que pagarán asistencia. Por respondo mismo, 150 euros, en un poder vir. Pero ás veces hai problemas que supón sí, pero hai problemas familiares, problemas de conciliación. Claro. Da igual, se xa 25 que Claro. Eu creo que entendemos que o tema telemático sí que se pode. Unha cousa é, por exemplo, en época de COVID, que é algo que non se pode ver, en época de COVID é normal. Ora, os plenos avísense con antelación, se non se pode asistir, que non se asiste como se fixo todo o día de hoxe, simplemente, e se está, o que non ten sentido. É que unha persona este telemáticamente o resto é Unha cousa, mira, Bueno, pero estamos falando de casos de urgencia, Eu casos creo que, a de... ver, eu creo que, perdón, se é por 150 euros, poñería 100 ou 85, os 100 non se resulta do goberno local, Ahora xa me vale 85. non, que me vale de sempre, pero sempre que sea o mismo para as dúas cousas. A mí Pero, valen O que 85, ten sentido váleme é ser telemático, 50, pero que ser telemático. váleme 50, pero que sea o mismo para as dúas cousas. Dentro del mismo antes de Morena, por eso Morena. Como Ahora vos, del dices, Pinchito, estás coitando. pero que ten que ver Cambiar eso. todo, y ahora no volvamos nada. Que decir que ahora hay que cambiar todo. non nese caso non entramos na discusión porque dixen que por lo menos pero o que sí que, a ver, se os traballadores do Concello poden facer traballo telemático, non? As persoas que non temos unha dedicación, que temos outros traballos e que Pero que estamos temos a responsabilidade de defender os intereses da cidadanía e como estamos pedindo unha facilidade para poder asistir aos plenos e non é de forma directa, que sexa de forma telemática para poder defender a nosa postura, pois tampouco creo que sexa tan exagerado, non? Se unha persoa que está traballando, que está cobrando por eso, e ten un traballo telemático, Sí, de línea, fixos, un ayuntamiento moi pequeno. Sí, pero pois que menos que No, tratamos Eso non, de fora, que fixo que no, representar o asisto telemático. esa parte da cidadanía que representamos, Por pois estamos podemos facer telemáticamente. E de feito, o COVID foi o que facilitou e o que puxo de manifesto que era unha boa práctica, non? Para que a xente non pudese faltar ao seu punto de traballo ou ao seu punto. Eu creo que non é algo fora do normal. Eu se me decido que os plenos son os 3 ou 4 veces ao mes, poden tener ahora unha vez cada 2 meses. Pero mira, se ti tens un traballo e tens que viaxar a Monsilón, tens que ir a viaxe de traballo ese día, eu entendo que, claro, vos favoreces que unha persoa non sei que o que falte, este empleo. Evidentemente, a ver, os números son números, pero por iso mesmo nós temos que luchar por non faltar ao noso pleno para poder defender os nosos dereitos A ver, o pleno sabe se hai unha semana de antelación. Se hai algún problema que se pode facer, É cambiar o e pleno. ver se se podería cambiar o pleno Sí, ou non. pero eso como que o pleno se sabe. Que se pode facer, pues, si clicando convocas a comisión informativa, se sabes que vai haber acto posterior e vai haber un pleno. Entón, sí, pero eso non lo van a aceptar. Estamos a montar Sí. cambiar. é que dependerá da urxente. Se, por exemplo, imaginamos para algo para aprobar, porque hai unha subvención, hai que justificarla, pues igual non se pode cambiar. Se igual é un asunto que vai Claro, esperar, si facilitas que esa persoa telemáticamente, pois a urxencia pode tirar para adiante, pero desa maneira... Incluso a semana pasada en Xincio de Limia, Xincio, houve un pleno que un concejal non podía asistir e asisteu telemáticamente. Moitos concellos dende o tema da pandemia que se están facendo así e aquí nunca se facilitou eso. De feito, eu recordo un pleno en concreto en xaneiro de 2021
que solicitamos que se mantivera ese pleno en sitio telemático por circunstancias persoais e as circunstancias persoais graves e decidimos subir un sábado por la mañana aquí a narices Pero se é por circunstancia persoal grave, aí sí que se pode facer, está por lei, porque non é lógico, é igual, imagínate, pues, estás de vacacións, estás de vacacións, non é lógico que se conecte un ordenador desde a playa e a la voltar, por tanto, que vai ter nada. Bueno, Hombre, nos proponemos... sí, ya. Bueno, se decidió, A ver. pero... Non vai a ser, por exemplo, pero imagínate xente que traballe. No, é que Non é, tienes- pero, por exemplo, neste tienes caso, igual unha se nos dá. Outra cousa que sexa por algo, por unha causa de porta maior, pero ti se tes unha obligación, tes unha obligación. Ti cando te metes de concelleiro sabes o que hai. Sí, Xa está. Outra cousa é que sexa por algo de porta maior, que teñas que estar no hospital ou algo, entón aí sí, pero non. Pero si non te Pero arreglas, non, igual que queda a posibilidad de facerlo. Se non o deixas posto, non queda a posibilidad de facerlo. Nos, O mismo te está dicindo unha persona que ten un hospital, se está no hospital, ahora, unha persona, por ir de viaxe, por ir no, de unha persona que teña un traballo que teña que viaxar fora e que teña que estar fora e sea un representante público e ti convocas un pleno extraordinario de urxencia, é imposible volver e non é imposible ter antelación suficiente para saberlo. Estar privando de participar. Se cada el do seu traballo pode coller que está fora, está en tranxeiro onde sea, e non pode ter presencia no pleno cando el está cumplindo co seu, e non lle deixes antelación suficiente. O sea, hai moitos motivos por os que está justificado, ou debería estar. ¿No? nos proponemos que se incorpore esta emenda e que se vote se caso o goberno non está de acordo. vai falar o hospital. Voy a un poco de luz. Hay una cuestión do COVID. Es algo que se luego a posibilidad de recurrir del mar. Claro, entonces, a lei di que, en todo caso, cuando concurren situaciones excepcionales de fuerza mayor, de grave riesgo colectivo, las fuerzas públicas se piden o dificulten de manera desproporcionada el mal funcionamiento de las sesiones de los órganos comunitarios de las entidades locales, estos podrán afectar a la concurrencia de situación descrita por el alcalde presidente, que válidamente sustituye al efecto de la convocatoria, de acuerdo con la unidad vigente, constituirse, celebrar sesiones y adoptar acuerdos instantes con medios electrónicos integrados. Siempre que sus miembros participantes se encuentren en el territorio español y quedan acreditados su identidad. Esto es lo que ponga vale. Entonces, en cuanto a los procedimientos para llevar a cabo esta modificación, ven, o se utilidad a través de una modificación hacia más de su programa participante, vale, que ha aprobado algo del mundo, que precisa, en su caso, una mayoría absoluta para su modificación. Una mayoría absoluta que precisa un informe secretario. Vale, en todo caso, a mi relación de marco plenario, también precisa de una mayoría absoluta en este sentido. Vale, entonces, cualquier tipo de acuerdo que se adopte en este sentido, preparado con un informe secretario de mayoría absoluta. La mayoría absoluta, estos son los motivos para poner lo mejor en el telemado. Pues tenemos que pensar política o política. No se puede modificar, así como así, con acuerdos que precisa además de mayoría absoluta. ¿Vale? O sea, si quiere tratar uno la cuestión, pues no tiene que poder hacerse. En este momento no es posible. Neste momento non é El posible. informe de secretaría para llevar a cabo ese movimiento. Vale. Cuando se volver a debatir y llegar a acuerdo con este. Pero para isto necesita informe de secretaría. Sí, porque realmente una modificación como se puso modificación de ROM, o modificación de un órgano colegiado de ROM, precisa la mayoría absoluta de la información. Bueno, nós, en caso do horario, como moito, poderíamos adiantar hasta as 10. Despois, 9:30. O sea, desde as 10:30 puñer las 10. Nada de propósito. Pero, porque, claro, O motivo é porque nós, por exemplo, persoal que non ten dedicación, para as 9 non dá estado. Entón, bueno, nós temos que poñer. Pero é o mesmo problema que temos a outra xente que non ten dedicación tamén igual. Fina temos o problema, Vanessa temos o problema, Propoñer outro horario, e miramos.
Ás 9 non pode, a 10 tampouco, que horario queredes. A ver, académicas nada. 9:30, ás 9:30 vale. E a sesión de pleno, cantas quedarían? A ver, eu sigo dicindo o mismo, realmente ti os plenos, igual que podes un cada mes, os plenos non vas ter asuntos, noutros sí, entón, o que se faría sería como hasta ahora, cada 2 meses, e despois os plenos extraordinarios, que se avisan ca mesma antelación co pleno ordinario, e nada máis, agas os extraordinarios urgentes, porque é que realmente se faz un cada mes, vamos a estar aquí moitas veces a final de mes sin nada, sin ningún asunto, e vir para nada, tampouco ten moito sentido. Entonces, si las Asuntos sempre hai. No, é que, mira, Sí, porque igual para esa parte non, pero por parte dos deportes, pues igual. Sí, pero quen propón un pleno ao final é o goberno que está aquí, cos asuntos. Entón, bueno, tamén o veixo un pouco ilógico. Pero Se vamos vir aquí sin ningún asunto para cobrar. e se temos cada 2 meses, pues cada nos chega por día. también se traen desde la oposición. Debatir, ¿no? Que se aprueben, ¿no? Pero son esos asuntos a debatir. Aprobación de proyectos que non figuran. Hai a posibilidad de debate de traer 10 plenos ordinarios, non? Hai a posibilidad de modificar os aquí. Nada, acordos, vamos, si quieres poner para el 2 de septiembre, que va a ser verdad. Eso sabe que me ayuda a adoptar el bueno, eso fue porque Estamos capaz de calidad de proporcionar. Y vamos por bien, es un tema extraordinario. Cada problema que tiene que haber un pleno cada mes. Que tú te formas grandes. Claro, que é mellor convocar os plenos cando que tes contido. Pero, por ejemplo, todos Todos os proxectos que están aprobando por decreto, todos os que están aprobando por decreto que non teñen consignación e non figuran nos presupostos en teñen consignación, eses proxectos debían ser aprobados polo pleno. Eso que distingue. non ten nada que ver con eso. Non sei o que Ten que ser aprobado pleno 3. sino, pero que digo ao secretario o seu parecer a isto, porque eu creo que incluso no anterior mandato de ustedes quedou que iso que tiñen que levarlos ao pleno, incluso creo que hai algún informe aconsellando para que levaron ao pleno e nin caso fixeron. Pero é que ten que ver iso co asunto que estamos. Non, quero dicir, estamos falando de que é unha justificación, é dicir, se non poden aprobar os proxectos na Xunta de Goberno local e a todos aqueles que non teñen consignación. Estás dicindo que o que non ten sentido é convocar un pleno cada mes ordinariamente, cando non se sabe se van ter asuntos todos os meses. Vas convocar un pleno sin ningún asunto. Non ten sentido. Porque para que se convoca? Para que se cobre, nada máis. Non ten sentido. Entón, pero non podemos chegar. Se te digo unha moción, Pero non podemos chegar a asuntos ao pleno. No caso de que non haxa ningún tipo de asunto, non podedes falar con pero vamos a ver, vamos a ser motivos, outra cousa son as propostas son das alcaldías, non son da oposición. Outra cousa son as mocións, son mocións pode ser. Son asuntos de la mayoría. Pero que convoca los Pero da igual, non vas a explicar. No, pero propuestas presentaránse antes y después distribuir cuando las presenten. Bueno, antes nunca se solían presentar, tenían que presentar menos día de pleno na mañana. Sería problema, sería más barato. Claro. Te voy a ir un vídeo. Claro, hay algún tipo de cambio, no todo. No, poderíase cambiar o horario, 9:30. 9:30, presentamos as enmendas, pero Eso, la frecuencia de los plenos, nada, ¿no? nos mantemos cada 2 meses. Preguntando as enmendas, as enmendas admítense. De alcaldía. no, yo creo que no se pone
a facer emendas ao acordo da Cámara sobre a periodicidade das suplencias. Pues votamos. Votos a favor, 9 ¿no? Sí. Votos contra. Se ten contra, se está a favor de resultado. Para a creación e composición das comisións informativas, serían un total de 6 comisións informativas, sería de Servicios Sociais de Cuartos de Sanidade, que neste caso estaría representada por Noemi Lois Blanco, Manuel Couto López, Carlota Salgado Leal, e faltaríame Jesús Sotelo. Suplentes de calquera delas, Vanessa, primeiro suplente, e segundo suplente Delfina Carreira. Carrera, perdón. Terceiro suplente Luis Pol. Despois teríamos a Comisión de Especial de Contas de Economía, Facenda, Educación, Xuventude, Participación Veciñal e Presidencia, que estaría Mireia Otero Martínez, Manuel Couto López, Alejandro Píozo Mosquera, Os mismos, o sea, no mismo hora. se no mismo orden. Vale. É dicir que vamos a ver, os suplentes, se, por exemplo, o portavoz que importa estar non pen, se presencialmente xa está o segundo portavoz, ou o terceiro, que sea verbalmente, dice, estou sustituindo Sí, mira, como con a proposta que con os titulares poden ser sustituídos por un membro do seu grupo deixando constancia ao convento de cada comisión informativa. Sí. Entón, a persoa que veñe... pero, sí, efectivamente, pero vamos a poñer verbal, vamos a poñer que a constancia que a faja verbal. Sí, é que tampouco como que teña que ser escrito. O sea, que se Bueno, pode... no, aí o secretario, aí unha vez, exixounos que teña que ser escrito. Bueno, poñemos... Debería ser escrita. Sí, verbal. Oír una voz Sí, verbal. Bueno, con su verbal xa está. Non hai problema. Vale, a seguinte é a Comisión Informativa de Cultura, Festejo, Turismo, Desenvolvemento Sociocultural, Comercio e Feiras, estarían Julio López Carballar, Manuel Souto López, Carroza María Salgado Leal, bueno, o mismo... Os mismos. Por o mismo ano. Despois... Está contemplando Al suplente, sí, que sí. Bueno, ahora mismo estoy diciendo titular, Sí, suplentes. Pues la Comisión Informativa de Sector Primario de Muller sería Bárbara Pérez Pedreira, Manuel Couto López, Carlota María Salgado Leal e Jesús Sotelo. Na Comisión Informativa de Patrimonio e Urbanismo, Juan Carlos Rodríguez Martínez, Manuel Souto López, Alejandro Píozo Mosquera e Jesús Sotelo. En la Comisión Informativa de Obras e Infraestructuras, Luis Telso Taboada Sánchez, Manuel Souto López, Alejandro Píozo Mosquera e Jesús Sotelo. Entón, aí o que cambiamos é que os titulares poden ser substituídos por un membro do seu grupo, deixando constancia verbal ao comezo de cada comisión informativa. Vale? Correcto. Sí. Listo, podemos votar? Sí. Ou queréis algo primero? Eu non. Eu vou estar de acordo con manter este caso único que bueno, metería en algún sitio que vos dijera antes industria, empleo, siempre, bueno, esa é unha cuestión organizativa básica que tampouco. Bueno, votamos. Delegación de atribucións plenarias na Xunta de Goberno Local. Bueno, neste caso, nos propoñer delegar na Xunta de Goberno Local, que fixamos fai 4 anos, bueno, votamos en contra fai 4 anos. Nós agora vamos decir o porque desta vez volvemos propoñer o mismo, non porque estamos máis fortes, é porque vamos a ver, neste 4 anos, vendo que as delegacións que antes estaban na Xunta de Goberno e agora están en pleno, estamos vendo que se retrasa moitísimo todo, entre que convoca o pleno, entre que hai exposición pública, entre que se aproba a primeira ou se aproba a cuarta. Entón, entre unha cousa e outra, vense con moitos expedientes se ven atrasados por culpa disso.
Por iso nós imos propoñer que se paga na Xunta de Goberno local e podemos optar ao compromiso de notificarvos con anterioridade a Xunta de Goberno local que outros irían. Pero, bueno, a nosa proposta vai ser iso. Bueno, a proposta, por lo que de outra vez, claro, non é aceptable porque eso sería delegar todo os efectos. Bueno, a situación está como está, estamos en conxunto máis na oposición que no goberno, bueno, é normal que haxa algunhas que as atribucións plenarias pues, se pretendan manter porque hai que ter alguna capacidade tamén de decisión sobre o que se paga. E de feito o que estuvo ocurrindo máis ben en o anterior mandato que hubo cuestións que tamén eran cuestións plenarias que ni siquiera estando delegadas que fixeron como tal. Unha era a aprobación dos proxectos que non estaban nos orzamentos, os proxectos que non estaban orzamentados deberían haber sido sempre sometidos a aprobación de pleno, non se fixeron, ainda sin haber esa delegación non o fixeste, entón claro, que estás falando agora de que non vas a facer saber. Está ben, pero por la miña parte considero que bueno, de un pouquinho máis de esforzo para vos, tendo, bueno, para todos, pero son propostas que toman consensuar entre todos os grupos debemos pero debe manter as participacións. Non é un atraso para vos, que pero que eso non é, eso é precisamente algo que non vas a poder delegar, porque o que me está conocimiento de crédito, eso non está entre as cuestiones que estamos falando, el conocimiento de crédito hai que utilizar, non son igual, ¿no? Entón, a ver, esas cuestións é cuestión de chegar a acordos si nas propostas que traedes, pues as consensuales, intentades consensualas un poquinho antes, pois se pode sacar adiante igual o que se estaría facendo, o que está describindo ahora que se paga de unha vez, se estaría facendo en tal. Se as propuestas están adecuadas e convencen ao conxunto do grupo, se sacan adiante igual, se poden agilizar, eso non sería Sí, a ver, neste sentido, quitar as competencias do pleno para llegar ás distintas de goberno, non habendo unha maioría. Incluso nós defendemos que, habendo unha maioría, as competencias do pleno deben estar en pleno e deben ser debatidas en todos os grupos da corporación. Entón, non podemos apoiar esta retirada de competencias de pleno. Ao final, estamos representadas todas as forzas políticas, por eso mismo tamén para agilizar os trámites, pois por eso tamén vemos convite que se aumente o número de plenos, despois de 10 plenos ao ano, 10 plenos ordinarios. É que é incoherente, non? Para decir que por un lado non hai cousas suficientes para levar a pleno os 10 veces ao ano, e por outro están pedindo que as competencias do pleno vayan a segunda para ampliar os plenos, ampliar o número de plenos, e tamén tenemos que agilizar isto. Pero máis que, bueno, é algo democrático onde todos os grupos da corporación podamos debatir e poñer as nosas posturas en común. Aí estamos para los marinarios. No, pero Nós parecemos máis prácticos deste xeito. Entón, as competencias nós Aparte vamos a votar en contra de retiradas do pleno e consideramos que debe haber pois esos máis plenos ordinarios para poder todos a ver, aquí o que se debate sobre todo non é o feito de que haxa un pleno cada mes ou cada 2 meses, é o trámite todo de que hai un pleno, é dicir, que para facer un pleno como que Pero refiro a que as competencias que teñen os membros da corporación, non só o goberno, non lles vamos delegar, porque todos aquí nos pintamos
estamos máis ben nada. Non, nós o que Entón, propoñemos é nós decirvos as propostas que poder levar a xente do goberno local para que os trámites sexan máis rápidos, porque aquí pagamos un pleno unha vez ao mes ou cada 2 meses os trámites son igual de lentos. sí, pero aí podes nos las decir ou non nos las decir. Bueno, estamos aquí do compromiso. Sí, Compromiso. compromiso lleva hasta certo nivel. La parte do grupo Tamén despois podedes achacar de que, bueno, que tiña que ser xa e non dou tempo para embora. Nós, pola parte do Partido Popular, estamos de acordo cas aportacións tanto por parte do Bloque como por parte da Nova. É dicir que seguimos dicindo que teñen que formar parte do pleno das competencias que queremos pasar para a xente do local. Igual que tampouco viamos ben que estiveran delegadas cando non había maioría absoluta. A mí me parece que calquer tema debe vir a pleno, están representados. Vamos pasando a todos de favor. Sensación, voto en contra. Se tengo que seguridad. Siguiente punto é a designación de tenentes de alcaldes, que é unha opción de conta, non hai que votar, designanse 3 tenentes de alcalde, Julio López, Mireia Otero e Juan Carlos Rodríguez Martín. O seguinte punto serían os representantes dos consellos escolares, tamén é unha opción de conta. Bueno, eu personalmente como conselleira de educación estarei de representante nos consellos escolares do IES, da escola infantil e de ambos teiros. Pero, bueno, tamén teremos suplentes porque no consello escolar concordan horario con outro, vale? No caso do Cerdeiriñas estaría Noé, no caso da Nosa Señora da Piedade na escola infantil estaría Julio e no caso do IES estaría Bárbara. Despois, o nomeamento de conselleiros delegados tamén é unha adaptación de conta. Bueno, neste punto, simplemente se dicir que na Consellería de Servicios Sociais de parte da Sanidade sería Noemi Lois Blanco, que na levaría. A Consellería de Economía, Facenda, Xuventude, Educación, Participación e Presidente sería eu mesma, Mireia Otero Martínez. Na Consellería de Cultura, Festejos, Desenvolvemento Sociocultural, Turismo, Comercio e Feira sería Julio López Carballar. Na Consellería de Sector Primario e Muller, Bárbara Penas Pedreira. Na Consellería de Patrimonio e Urbanismo, Juan Carlos Rodríguez Martínez. E na Consellería de Obras e Infraestructuras, Maios da Alcaldía, Luís Sergio Taboada Sánchez. A delegación de funcións da alcaldía na Xunta de Goberno Local tamén é unha delegación de conta, sería a mesma que fai 4 anos. O nomeamento dos membros da Xunta de Goberno Local tamén é unha delegación de conta, vale? Realizarán os venres ás 9:30 e os membros da mesma seremos Julio, Juan Carlos, Bárbara, Mireia e Luís Sergio. O seguinte punto é a praza do persoal eventual. Este sí que sería para votación, vale, bueno, neste caso nós queremos propoñer unha praza de auxiliar da alcaldía en vez de xente da alcaldía que estaba anteriormente no Partido Popular. O salario que se indica é porque este posto aparece na RPC aprobada no 2008 polo Partido Popular, polo que non se pode justificar o seu salario, ten que ser o que aparece, vale, ainda así o custo total do auxiliar da alcaldía será de 25.780,24 euros anuais, pronto os 26.071,8 que se cobraban anteriormente, vale? Entón, bueno, desta maneira ainda así acorrería os 1.862,22 euros. Bueno, aparte que consideramos que é un costo necesario de manterse, que moitas veces cando os concelleiros ou alcaldes non poden estar debido aos poderes, pois sí que sería interesante que estivera aquí unha persoa para poder acatar as problemáticas que poida haber. Digo que moitas veces nós, por motivos de traballo, pois igual, a min cabe por poñervos un exemplo, teño que estar nunha actividade dun colegio ou a miña compañeira ten que estar nunha actividade nunha asociación, o que está no outro lado. Bueno, esta persoa o que se vai encargar é, como ben pon nas propias funcións, é un pouco de acompañamento tanto á alcaldía como para estar aquí, para poder atender aos veciños no caso de que non nos seamos e para poder facer traballos de diversa categoría. Por iso que considero que este económico. Neste caso, non vou estar de acordo con ese establecimento. Eu creo que se puede descansar o personal está bien no Concello, pues, poder destirar algún iniciativo, que alguna bolsa de empleo que cumpla esa función.
que non sería necesario, mas eu creo que era unha plaza que nosotros non sempre estaba de acordo. Eu creo que esas labores con esta de la persona que estás falando como auxiliar, eu entendo que é unha persona para auxiliar pues, a cada un de vosotros nas vosas tarefas, para sustituir, como auxiliar nas vosas tarefas, pues, entendo que tampouco se trata de un asesor, que é un auxiliar, que está dicindo, pues, como un auxiliar administrativo ou un administrativo que para esas funcións, que non hai restricción, pues, son en plan tubo, que as paga e se queres ampliar en ese sentido, Instrucción. Instrucción. Sí. Instrucción foi un error. A ver, como vos decía antes, hai moitas cosas de traballo que hai que recuperar, como auxiliar, repito, hai unha sentencia do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia onde solicita que se volva a sacar a concurso unha plaza de técnico de urbanismo. Temos un posto de administrativo que saiu a concurso, que dependeu desa praza e que non se volveu a saber máis nada deso. Traballo en cubre, hai plazas de policía local que non se cubren, entón, bueno, eu creo que o primeiro é atender a aquelas plazas que afectan directamente a depois, é un chão de capricho, non? Os caprichos individuais dos lugares poden ser atender en ser lugares das demandas da ciudadanía. Primeiro é iso. Primeiro é recuperar as prazas. Creo que hai que prescindir de certos asesores que ao final están levando cartos públicos cando podría haber funcionarios de persoal laboral que podría estar exercendo a súa labor de cara á ciudadanía e non se está facendo. En tanto se cumpla ese tipo de premisas, primeiro atender a ciudadanía a través dos traballadores públicos, podemos atender a outro tipo de cosas. Por parte do Grupo Popular, decir que esta plaza xa non figura nos presupostos, sí que é certo que a damos máis en algunha época, pero sí que deixamos de tela porque xa non tiña opción quero dicir, xa non había rentabilidade, se tiña que ver, víamos máis que estuveran, que esas labores que se facía en algún debido momento por esa persona de confianza, bueno, pois que foron feitas xa por personal dos técnicos do propio Concello, dado que o único que figura nos presupostos é jefe de gabinete da alcaldía, e ustedes poñen aquí, poñen tarefas de inspección e control das obras do Concello, así como recepción de queixas ou suxerencias relacionadas con dita área, executar todas aquelas atribucións que dentro da súa categoría sexan encomendadas polo concelleiro delegado na área de vías e obras e urbanismo, e depois coordinar as actividades e servicios da alcaldía. Despois, tarefas de apoio ao secretario particular da alcaldía nas súas funcións. Entendo que isto non ten nada que ver ao día de hoxe o que se pretenden facer vostedes. Bueno, a ver, aquí hai que comentar varios puntos. En primeiro lugar, me parece surrealista que acaba de dicir que no 2019 nos presupostos non iba a posto, cando vostede, o seu posto de gabinete da alcaldía, cantos anos? Porque Unha cousa é gabinete, mire, señora, cantos anos tivo? unha cousa é gabinete da alcaldía e outra cousa era auxiliar de... Igual, no, bueno, non ten sentido. Vostede igual non se dá conta, pero RPT no 2008, se non me equivoco, estaba vostede. Entón, fixo vostede moi ben as súas competencias de alcalde, que non se dá conta que na RPT aparece o xefe de gabinete da alcaldía e auxiliar da alcaldía. Sí, pero non invento eu. Pero nos presupostos non figura. Nos presupostos non figura. Unha cousa, mira vostede, na RPT tamén figuran puestos de... Tamén se daban as subvencións nominativas e tampouco figuraban nos presupostos cando son prorrogados dun ano para outro, as sainas. É que eso é unha excusa que vostede ten que poñer. Aparte que vostede ten que dicir que tiña 9 concelleiros e a maior dos 9 concelleiros tiña un persoal para vostede solo. Entón, quen cobraba os 3.000 euros? Mira, aquí vostedes siguen cobrando 1.500 e pico de euros por un señor
de apoyo a alcaldía Como venía aquí na nota de prensa, unhas partes non estaban vendo o traballo. E a nova conselleira, que a maioría personal de confianza, xa non estaba vendo o traballo. E outra cosa, Manuel Souto, que dixo que non estábamos de acordo. Que dixemos nós. Acaba de decir, non? Dicen que pensaba que non estaba ya. Hai que estaba. Vai que país de volta. E aquí? Estaba de acordo, vou estar claro. Non estou de acordo. Non estou, non estabas. Sigo dicindo que non estou de acordo. Ahora, non? E antes? Igual tampouco. Sí, ahora. Por el plan. Pasamos a votación. Votos a favor. Votos en contra. Desaprobe e 7 en contra. Que a diputada. Al seguinte é unha comunidade de terras do que tamén é unha dación de contra. Non, é para votar. No, Vale. hai que nombrar Sí, temos que nombrar por parte do Partido Popular, temos dos representantes. por parte do Partido Popular Jesús Otero e Vanessa Trigas. Suplentes Delfina Carrera e Luis Polo. Vale. Entón, como titulares quedarían Jesús Otero e Vanessa Trigas, de Xuntos polo Noso Concello Luis Celso Taboada e do Bloque Nacionalista Galego Alejandro Ciuza, neste caso a nova alternativa por non ter representación porque os estatutos e como suplentes do Partido Popular estaría Delfina máis Luis, de Xuntos polo Noso Concello Julio López, do Bloque Nacionalista Galego Carlota María Serra. Votamos. Votos a favor. Por favor. Unanimidade. Vale, ahora sí, representantes na mesa. Tanto na mesa local de comercio, este sí que é unha dación de conta, designamos como presidente Luis Celso Taboada Sánchez, como representante a Julio López Carballal e como secretaria a Miguel Pedro Martínez. Por último, os representantes da Asociación de Desenvolvemento Rural de Terras de Pontevedra Norte de Cerveirós, sería titular Luis Celso Taboada Sánchez e suplente Julio López Carballal. Están regalando pasar as nosas propostas, vale, temos que convocar mañá o pleno para o viernes. Convóquense mañá, martes, tiña que for viernes.